a contar o conto de Girgerma. Te puedo llevar Girgerma. Es muy peligrosa para un cocodrilito como a ti. Girgerma, non soporto que estés triste. Ven, vale, ven comigo. Mira, Germán, iso é un gato. Os gatos son moi perigosos. Bufan e teñen garras afiadas. De repente eu soñame o gato desapareceu. Mira, Fingerman, iso é un can e os cans poden ser moi perigosos. Ladran e ás veces danlles por morder as pernas. De repente oínse un ñam e o can desapareceu. Ten moito cuidado, Fingerman, ese é un parrulo e son moi perigosos. Aletean e din cuá, cuá, cuá e asustan. De repente soín un ñam e o parrulo desapareceu. Bos días, señora Andersen. Dando un paseito con Tommy? Sí, usted dando un paseito con Finn Herman. Non é perigoso levar un crocodiliño pola rúa? Eso mesmo lle digo a Finn Herman, pero sempre coido de que non lle pase nada. De repente eu soñam. Caramba, parece que Tommy escapou. Non é fácil educar os fillos en estos tempos. E foron para casa. Oh, mira, un señor paseando un elefante. Hola, ¿no es peligroso ir con un elefante por la calle? Non se preocupe, señora, mi Betty é moi boa. Gustaría de tomar unha taza de café? Finxerman e Betty podían xogar un rato xuntos no xardín. A señora e o señor tomaron o café. Afora brillaba o sol e tamén oíse un ñam. Moitas grazas por o café. Onde está Betty? E de repente oiouse un ñam. No xardín non había nin rastro de Betty. Só estaba Fingerman. O que había era un gran Fingerman, un morrocotudo Fingerman con un gran sonriso. Germán, o señor regalouche ese sombrero tan bonito. Seguro que é por esa sonrisa tan adorable que tes. Nunca me cansaré de repetirlo. Prepararlle a cea a Fingerman. Pobreciño meu, ten que estar morto de fame. E Fingerman se zampou un xamón, dous pollos e tres filetes. E 26 deliciosas salchichitas. Foi un día estupendo, pensou Fingerman. Despois pechou os ollos e quedou dormido. Colorín colorado, este conto ya está rematado. Fin.